Gracias, benvidas, benvidos. Gracias por estar aí este xoves acompañándonos. Gracias ao público que está no plató, porque hoxe fallounos un pouco de xente porque dis que sin pensarse, sin sabelo, sin poder prevelo, dis que empezou a chover. E hai temporal e nós estamos moi agradecidos a vostedes que están na casa véndonos cada día e moi agradecidos sobre todo a xente que está aquí no plató acompañando. Moitas gracias. Gracias. Porque se non fora por vos, teríamos que ir traballar e non sabemos facer nada. Nós aínda algo sí, pero por exemplo Roy Méndez non sabe facer nada. Entón, que? Vale, Mon. Que tal, Mon? Como estás? Que tal, Roberto? Como estás? Mon? Apareceu unha persona en público que soupera tocar a trompeta? No. Non hai naide no público que sepa tocar a trompeta. Ninguén. Nos falta porque queremos facer de entrada de... Isto é serio, de entrada de programa un homenaxe, un homenaxe póstumo. Un homenaxe póstumo a alguén que marchou. E queríamos que alguén tocara a trompeta. Na banda tampouco, claro. A trompeta non, vos nada, non? Podo intentar. Vos nada, Delpi non é músico, nada, o sea, tal. Pero podemos coller alguén, se queres, é igual. Sí, que faga como pleiba, sí, Sí. ¿no? Que faga, que toque, non? Mira. Tes pensado alguén? Sí, teño che pensado alguén, mira. Vale. Teño pensado aquí esta persona de aquí. Ostras. Vente comigo. Como te chamas? Paco. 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 Paco ten cara de ginecólogo retirado. Ponte aquí, Paco. No. Paco, no, por aí. Queres sacar? No, aquí, así. Tú vente con nosotros, Paco. Apostache polo verde, hoxe, Paco? Sí, señor, Vamos alá, Paco. Moi ben, que tes pensado ir cazar despois de salir de aquí? Moi ben, Paco. Mira, a idea... Mira, vámonos poñer aquí. A idea... Basta poñer aquí. Vámonos poñer por aquí, a Mira, Paco. aí pon Paco. Ves, posto aí, onde pon Paco e perfecto. Aí. Colla a trompeta, máis ou menos, como podas. E entón, vámonos facer playback. Veña, va. Cando sone trompeta, tú fas que tocas. Vale, vai haber un sonido de trompeta, máis ou menos... Sí, isto é para poñer os dedos. Vas ben, que por este lado, porque podías ir polo outro. Vale, ahora serios todo. Sí, Paco, vale. Cando empezamos, vale, bien. Público do plató, por favor, de pé. Vamos a poñer de pé todos, por favor. Bueno, non sabíamos se chegaría este día e o día chegou e, bueno, temos que despedirnos del como se merece porque nos fixo moi felices e deu-nos moitas alegrías. Moitas alegrías. E agora marchou e estará sempre no noso corazón. Por favor, público do plató, quero pedir un minuto de silencio. Vamos facer un minuto de silencio polo anticiclón das Azores. Aí o vemos, o anticiclón das Azores. Tanto estuvo con nós, bueno, con nós cos que somos da Mariña de Lugo, no, pero ca xente das Rías Baixas. Tenos traído días de sol, 8 días en julio e 4 en agosto. E, bueno, ahora marchou, hai 2 ou 3 meses que xa non se lle ve, dase por suposto que morreu. Bueno, pois, dende aquí vai o noso homenaje ao anticiclón das Azores. Vamos a agardar un minuto de silencio.
Descansa en paz, o anticiclón das Azores. Por favor, Paco, un aplauso grande para Paco. Muy bien, Paco. Señor. Muy bien, Paco. Muy bien, Paco. Nada, pues seguirá chovendo hasta mes de julio, agosto, septiembre, octubre, noviembre, non sei, dará de volta. Hai que ter paciencia, pero aquilo acaba este de la Virgen de la Cueva, xa podía ir parando la Virgen de la Cueva, xa podía ir parando. Vale. Dime. Viche que a xente está cos abrigos. Chamoume a atención. Sí. Vira a xente moi abrigada. Sí. Ben, é verdade que apagamos a calefacción porque... Pero non foi por ninguna cousa, foi por non gastala, É dicir, non é por... Non, sí. No, pero a xente tampouco se fía moito de deixar os Chamoume a abrigos. atención que estuvera a xente porque realmente non están co abrigo. Sí, pero non se fía. A xente non se fía de deixar o abrigo no ropero. Xa. Porque teñen medo de que... De que lle rouben. No, normal. Claro, normal, non? De feito, hoxe hai un abrigo aquí que costa 3.000 euros. Hai Unha persona Sí. ten un abrigo que costa 3.000 euros. Pois estás falando en serio? Sí, sí. En serio. Pero ten un tique ou díxovolo? No. Está testado. Sí. Está testado, sí, sí. A ver si sabes quen é. A ver, veña, xoga. Vai ser unha muller. Ai. Porque cando dices abrigo non dixaste chaqueta. Dices abrigo. Eu tamén teño un abrigo. Xa. 3.000. 3.000 euros. 3.000 é moita pasta, É moita pasta, sí, sí. A chaqueta de Paco non é, xa No. te digo eu. No, non é mala chaqueta, pero... Paco non é. Non é mala chaqueta, pero... E a persona que está sentada ao lado de Paco, podes poñer de pé, por favor? A ver, dá a volta. No. 600, 700. É que 3.000 é moita plata, É moita pasta. Eu, en principio, quer dizer, non vexo ningún... Antes vi unha señora aquí. A ver, ponte de pé, ponte de pé. Tú metiche doble... Tú tamén vas cazar, Doble como a capa. Paco. Teño doble capa. É auténtico, Ostras, había tempo que non vía o botón este de hueso. é bo, é bo. Isto é unha maravilla, Será isto, Roberto. A ver, date a volta. Guapísimo, un aplauso. Que ben che queda. Home. Dale, Ignacio, por si acaso. Este é bon tamén, Non é bonito, pero é bon, É bon. Cambia é a túa. chacara, Cambia a chacara de todo. Isto está moi ben, Se queres... Ostras, se queres traballar nun tanatorio ou algo. Para traballar nun tanatorio, buenas tardes. Está aí... Non se moveu desde que marcharon ustedes. Sigue aí. Sigue aí. Que maravilla. Por que vos rides? É este ou que? No, non é. Este de 3.000, non? No. Este é bon, Este é de vestir... No, digo que antes vin a esta señora... Señorita. Sí. Sí. A ver, ponte de pé, a ver. Claro, eu... A ver, podeme deixar un momento ou non? Este é bueno, Cuidado que pode costar 3.000 euros. Pode costar 3.000 euros, ten cuidado. Deixa-me ver a marca. Ui, xa lle mira a chamar. Isto é unha atrapallada, isto non vale para nada. Non ves nada máis, entonces? Non ves ningún máis? Vaime dando pistas, vaime cerrando. A esta grada, Esta grada, sí, veña, va. A esta grada de aquí. Entonces, A esa grada de aquí. ese é chulísimo, A ver, ponte de pé, ese é moi bonito eso, Qué bonito ese que seña, o que seña eso. Está moi ben. É sintético, sí. Sí. Sintético tamén é a pintura. Está aquí, Mon. Sí. Por favor, podes te poñer de pé? Buah,
Buah, que bonito é ese, por favor. Ostras, ese é precioso, a ver, dá a volta. Ese é precioso. Sí, ese é bonito, sí. Ese é moi bonito, Eu teño que apostar aí todo, Sí. Hai de todo, quer decir, tamén, quer decir... Pero abriga. Abriga, sí. Se non fai frío. Se fai frío, no, se fai frío. Podes poñer outra vez? Eu aposto todo aquí, Doche un micro, veña, va. Aposto todo aquí. Colle o micrófono, por favor. Como te chamas? Lidia. Lidia. Sí. Sí que? Sí que me Dixo chamo Lidia, Lidia. sí. Sí. Ese abrigo vale 3.000 euros. Ti pensas que? A mí encanta, a mí me parece precioso. Quero un pa mí, Pois vai ser que sí que. Sí que? Ah, toma!